Rosa Emerich e Soleta Fernández Barbeira. Bo día. En primeiro lugar, para mí é un motivo de satisfacción estar hoxe aquí e é un motivo de satisfacción ainda maior atoparme con irmás e irmãos, algúns que hacía máis tempo que non vía, outros que sí, pero en todo caso integrantes dunha mesma familia que, por diversas motivacións e por diversas lecturas dunha realidade que é complexa, e é complexa para o nacionalismo, pero é complexa para todos os sectores da esquerda, camiñaron a distintas velocidades. Cando se produce a Asamblea de Amio, prodúcese como unha eclosión interna no nacionalismo, pero que vai acompañada tamén dun momento de trascendencia histórica onde a velocidade e os tempos son diversos aos que eran cando nos felices anos 90. Nese sentido, ese momento, ese estoupar, esa fragmentación era un paso, creo que necesario, e de aí está que esteamos nun momento que pensábamos a mellor que se iba a solventar con crear unha nova organización, con organizarnos de outra maneira, con decir que iba a haber unha nova política, que a retórica iba a transformar na realidade. E a realidade non se transforma desde a retórica, a realidade transformase desde a praxe. Entón estamos nun terreno onde se dan tamén as peores excrescencias. E esas peores excrescencias danse tamén dentro de nós, e vanse seguir dando. E non podemos mandar un mensaxe de que isto vai ser fácil, porque non vai ser fácil, isto vai ser un proceso complexo, un proceso longo e un proceso no que temos que participar, e temos que participar da única maneira posible que se pode construir a unidade, que é desde a unidade de acción, desde un programa común. E eu creo que a xente soberanistas neste país temos un programa común, e temos un programa común en chave de país, e temos solucións, e temos ferramentas para levar esas solucións aos procesos e aos espazos de confluencia onde participemos e onde temos que participar. Temos que estar o día 13 na Asamblea de Marea, por suposto que sí, pero que temos que estar en todos os lugares onde se construa confluencia, en todos os lugares onde se construa unha alternativa para os próximos decenios, para Galiza, e unha alternativa para a esquerda dos próximos decenios. E iso non podemos agardar que veña feito, non podemos agardar e contemporizar a ver en que dá isto ou en que non dá, non, temos que facelo nós, temos que construílo con as propias mãos, e temos que construílo tamén desde un municipalismo, un municipalismo que se ten que construir concello a concello, asamblea a asamblea, e con propostas centradas en cada lugar. Ao mellor o que estábamos acostumados é a comodidade, a poñer a máquina electoral a funcionar, e a funcionar de certa maneira que non se correspondía nin co que demandaba boa parte da sociedade, como dixeron outros compañeiros, sobre todo a mocidade que me precede hoxe aquí nas intervencións, e non por unha cuestión de idade, non, senón simplemente por unha cuestión de que nós estamos sufrindo unha precarización e, ao mellor, unha agudización da conciencia de clase a base de paus, non? En ese sentido, non é que teñamos nin que sexamos mellores nin peores, simplemente estamos sufrindo nas nosas carnes unha maior agresividade se cadra o momento no que vivimos. Nada máis. Gracias.